E case unha do mediodía e o termómetro desta hora acariña os 30 graus. O bo tempo e a calor marcaron este luns de Pascua no que, como manda a tradición, hai que facer parada na Armenteira, na Romaría das Cabezas. A de hoxe unha das citas máis multitudinarias dos últimos anos. Hoxe, co día espectacular que está, pois perfectamente dá gusto vir. O día axuda, entonces a ver. Vimos todos os aniños á romería. Se o tempo acompaña, mellor aínda. Milleros de persoas achegáronse por aquí ao longo da xornada, algúns movidos pola devoción para pedirlle á Virxe. Efectivamente, que nos ane a cabeciña, que iso ben para todos. Salud, que é o mellor. Os cartos van e veñen. Verdad, amigo? Que teñamos moita salud, moita suerte, todos. Sempre hai que por quen pedir. Ainda que non sexa para un, para os demais. E vimos que hai que vir onde a Santiña. Outros veñen ofrecidos dándolle as grazas por poder contalo. Yo vengo aquí porque estoy operado de cabeza y me gusta, y estoy ofrecido aquí a la Virgen de aquí. O momento de maior afluencia de xente foi arredor da 1 do mediodía, coincidindo coa misa solemne, pero polo camiño puidemos ver durante todo o día camiñantes subindo e baixando. Aproveitando este día solleiro desta volta, foron moitos os que se animaron a subir a pé. Moi ben, fai moita sombra no camiño e faise moi ben. Estupendo, pola ruta dos Muiños vense maravilloso. Sombriña, solo puxen a avisar a terminar, así que maravilloso. E tamén moita bicicleta, aínda que a costa tira. A subida é sempre bonita. O que pasa que eu ainda non estou ben en forma como para... Eu xa te digo, é golpe de lunes. Madre mía, costa un pouco. E logo da parte relixiosa, como vos galegos, tempo para a festa. Un canto a Galicia, ei, terra do meu pai. E, por suposto, para dar conta da nosa boa gastronomía. Vimos, vamos á miseña tal, e pois tomamos un churrasquiño, un pulpiño, e unha taciña de viño e vamos listos para casa. Un pulpiño tamén igual cae. Dar un paseiño cos peques e tal, un pulpiño, un churrasco, pasar a tarde por aí dando un paseiño e despois si baixaremos andando pouco a pouco. Hai que comer. É logo, é. Sí, porque viñamos e xa tomamos o pulpo aí. É o que vimos. E despois hai que aproveitar de... Dende o Concello destacan a gran afluencia de público que, como sempre, se achega á Romería das Cabezas, que supón o broche de ouro á Semana Santa en Meis. O tempo acompaña despois das últimas Semanas Santas, que foron máis ben frías, con choivas, e, bueno, a verdade é que ver tanta xente aquí é unha alegría e a verdade é que é unha recompensa tamén para a Comisión de Festas, é unha recompensa para toda a organización. Cos actos do luns de Pascua aquí na Armenteira despiden 3 intensos días de festa na honra da Virxe das Dores e que para moitos marca o inicio do calendario festeiro na comarca do Salnés.